A Concellería de Cultura de Noia ultima os preparativos para a Mostra de Curtas Vila de Noia que dará comezo o 30 de outubro. Nesta 25ª edición competirán un total de 46 curtas, das máis de 1.200 que se presentaron. Coincidindo co 25 aniversario, a organización homenaxeará a todos aqueles que fixeron posible o nacemento e consolidación desta mostra, que a día de hoxe converteuse xa nun referente a nivel internacional. Intentando facer esa recopilación, a ver se somos capaces de, nunha pequena peza, recopilar esa información. Por outro lado, creo que é importante que a xente que anteriormente estuvo dirixindo a mostra de curtas, darlle de alguna maneira o seu lugar, o seu recoñecemento, porque a mostra de curtas ao final é algo que pasarán non sei cantos anos, digamos 50 anos, non sei. E ao final, esa información creo que é importante recollela de alguna maneira. Ademais do pase dos títulos participantes na sección oficial, destacan na programación os obradoiros de curta cativa para os máis pequenos, a sección Cousas de aquí, dedicada este ano ao mundo do mar, ou a proxección de 2 longametraxes. Despois temos dúas películas, unha é Matria, xa recoñecida película galega, e tamén Cuñados. Cuñados xa estrenamos aquí o ano pasado, a primeira parte, é unha película que funciona e ademais outro tema para destacar importante porque o seu director tamén é de Noia, outro colaborador no seu momento da mostra e tamén fundador desta mostra internacional de cine como é Luís Avilés e que estará aquí como director desa peli co elenco todo que trae, non? O cartel deste ano é obra de Santiago Avilés que pon o foco no espectador e na capacidade de asombro do cinema a través dos ollos dun neno. Eu pensei na xente que ve as películas e na capacidade que ten o cine tamén de impactarnos a nivel emocional e un pouco tamén falando da capacidade de asombro, de recuperar a capacidade de asombro que temos cando somos nenos. O peche da mostra terá lugar o sábado día 9 de novembro coa gran gala de entrega de premios no Coliseo Noela.